A residencia provincial da Fonsagrada abre as súas portas aos maiores que foron trasladados ao Carballiño tralo peche da Xunta das Vivendas Comunitarias na parroquia da Pobra de Burón, onde residían polas malas condicións nas que se atopaban os residentes. Estamos para atender os veciños e as veciñas da nosa provincia por enriba de todo e sobre todo nestes momentos tan difíciles que estamos a pasar. Os familiares dos 5 anciáns afectados solicitaron ao alcalde e ao presidente da Deputación o seu ingreso no centro público, polo que os mandatarios ofrecen ao goberno galego a súa máxima colaboración. É de agradecer que finalmente prime o sentido común e que a Xunta de Galicia achegue ao seu entorno a estas persoas, despois de que as trasladase primeiro ao ULA e despois ao Carballiño, na provincia de Ourense, onde permanecen a día de hoxe. Aínda que a situación sanitaria que vivimos impide as visitas, o máximo mandatario provincial agarda que pronto estes veciños da Fonsagrada poidan estar nun entorno máis próximo. Agora, o que esperamos é que a Consellería de Política Social nos remita canto antes a comunicación oficial que autoriza o ingreso destas persoas para que poidan vivir no noso centro ben atendidas, ben cuidadas e cerca da súa xente. Unha vez que a Deputación reciba a autorización e os informes cos resultados negativos de coronavirus, o ingreso dos maiores levarase a cabo seguindo os protocolos de seguridade do centro. Procederase así a unha desinfección das súas pertenezas e manteránse durante 14 días en illamento sen contacto co resto de usuarios e usuarias. Eu creo que esta situación demostrou que o modelo residencial público e de proximidade polo que apostamos na Diputación de Lugo é respaldado polas familias porque foron elas mesmas as que manifestaron o seu desexo, o desexo expreso, de ir á nosa residencia. Destas 5 persoas, 3 xa iniciarán os trámites de ingreso no centro fonsagradino, pero as medidas de prevención e contención do COVID-19 interrompiu na comunidade galega novos ingresos en residencias. A vontade do organismo provincial é que os maiores queden a vivir de forma permanente no seu centro público.